que teño que deixar o pelo tan longo? Non hai ninguén no instituto cunha melena que a mí. Rapunzel, miña ruta, ti non és como as outras raparigas, ti és unha princesa. E as princesas... Xa sei, papá, dixeches un cento de veces desde que era meniña. As princesas necesitan unha melena longuísima. Rapunzel, xa sabemos que é un encordio, parula. Un incordio, mamá? Ti sabes canto pesa tantísimo pelo? A cantidade de litros de champú que preciso cada semana. O teto de perro pago má de ti. É pola túa seguridade, miña filla. Unha princesa debe ter unha melena longuísima para facer unha trenza longuísima. Utilizar a trenza como escada para un cabaleiro poida rescatarte da torre cando te secuestre un dragón. Xa escoitei esta razón marcha de veces, pero teño 15 anos de chamar. Outro dragón ningún. Ningún dragón, ninguna madrastra malvada, ningún ogro, nin nada. A fraga xa non é tan perigosa como antes. Barbadas, o perigo xexe en cada recanto da fraga. E detrás de cada árbore, comprobaste a súa mellora tecnológico regulamentario. O rei lanzou a trenza da súa filla pola xanela. Alerouse ao comprobar que o lobo era un resultado. Calquera cabaleiro ou príncipe podería escalar por esas redes sen dificultade. Bateu a pluma do sombreiro dun menino que estaba a botar unha soneca. Oh, estén cuidado! Desculpa, estamos facendo unhas probas de seguridade. Oide, xa me para ver, podería utilizar unha moedinha? O rei estaba moi en conte de año canto sonío. Vaya, o rei estaba en conte de año canto sonío. Unha moedinha! Diso nada, se queres tantos busco un traballo. Ao flautista correspondeu unha magnífica idea. Podería traballar de flautista e de moito éxito en Camelín. E para que rayos queremos nós un flautista? Estes mendigos son chus arrasados. Vai che boa, se pensan só por estar sentados nunha parede cun casco unha flauta cun chapéu, parece unha moedinha. Majestade, princesa, aquí hai un perigo terrible, aquí non están seguros. ¡Sabía! ¡Pero qué listos son! O rei estaba un pouco preocupado por el frío. É un pouco contento por ter razón. Menudo panoli! É un dragón! Preparémonos! Non, majestade, non é un dragón. E logo que? Un vampiro? Tampouco un vampiro, é algo peor. Un dragón vampiro non, pensei que era unha lenda. Vai ser mellor que vaya por ser. Son unhas criaturas malignas que se amochan na fraga. Que cando en vez aparecen para seguridade no brote. Algúns dinlles. Outro liños Virgin. Tamén se lles coñece como inquilinos pasaxeiros universitarios. Ninguén se atreve a chamarles polo seu verdadeiro nome. ¡Pillollos! ¡Ai, de mí! Temos que proteger a princesa como levarla a un lugar seguro antes de que sexa tarde. ¡Ai, o piollo xa está dentro! Onde? Están aí, nese repucho. ¿Pero onde? Aí! Os soldados que non logo a xanela. Así, no risco non había nada. Pero se reparamos, podías ver o menús, ¡capturados! ¡Vamos, chevos! Unha das ventas entrou na melena da princesa Rapunzel. Oh, pensei que se trataba dunha invasión. Se somente unha non será demasiado problema. Que non me pensei demasiado problema. Vamos a buscarlo. ¡Arre, vemos! ¡Ya son dos criados! Volva a mirar. No. En poucos minutos xa vimos dominar Ladrón, como é posible? piollos na melena da Rapunzel. É unha hora máis tarde había 3 familias máis. Ao amanecer, os fillos construían as primeiras viviendas en Manemana. Xa tiñan todo a ano para
Se sabes como acabar con eles, presente de deputado no Palácio de César de Pompeia. Chegaron moitos, pero que moitos candidatos para acabar cos piollos. A primeira era unha rapariga papel branco como neve, pero hermosa como a primavera, e seguía un bexe gananos para andar na porta de Palacio. Brancaneves estaba segura de que era por solución. O meu método de base é chamar para os meus colaboradores. O salón do terreno museuse de animais na praia, paxariños, esquilos, rapaces, a traballar. Exactamente. Brancaneves e o seu batallón de limpeza lavaron a fonte a Belén da Terra Pública. Enxaguaron e aclararon, repetiron o proceso 20 veces, rotando cada vez con máis enerxía. Usaremos 4 tipos de xabón distinto, con forza as súas cadoupas, pontas e pezuños que conseguiremos resolver o problema. Comprobemos o resultado. Os piollos eran moi duros, o lavado non parecía afectarse. Seguinte proposta. Aquí sabes, eu sei como acabar con ele. Outra vez, sí. Lista aquí. Seguinte. De súpeto sentiuse un frío terrible no salón do tío. Alguén deixou aberta a xanela. Papá, mamá, faceme algo, voume congelar. Unha corrente de vento xélido abriu a porta. Unha moza con pelo branco e vestido xa apareceu na medio dunha tormenta. Intentémoslo. Por o poder do seu melena de Rapunzel quedara congelada
E a Piollo quedou achapada baixo unha capa de frío desolador. Pero os piollos eran invencibles. Sabes que estoy ice, frío, hielo. Llevo el bloque y me congelo. Real, te conoce real. Yo real nací, real me muero. Ice, frío, hielo. Llevo el bloque y me congelo. Real, te conoce real. Yo real nací, real me muero. ¡Ven! ¡Hacemos un muñeco de nieve! ¡Por fin! ¡Tengo PlayStation y la Piollo! No hay nada más divertido que tirarse en patinete por una costa ya. Sabes que estoy ice, frío, hielo. Llevo el bloque y me congelo. Real, te conoce real. Yo real nací, real me muero. Ice, frío, hielo. Llevo el bloque y me congelo. ¡Seguiste! ¡Aquí, ¿Qué pala? ¡Nada de baixo! Non vexo nada. Aquí no seas zapato. Aquí Garabatillo meu nome. Non vou a Encantada de conocerte, Pequereche. ¿Cómo podría ayudarnos a encontrar como aquí? Son los únicos que pueden dar el día y tarde. Para ello se tiene de convencerlo para que se mueva no se pase la frase. ¿Por qué no lo intentaron? ¡Bobby, hace chicharrillo! ¡No, Martiño! Carabanciño desapareceu dentro da inmensa marena de Racún. E unha hora máis tarde reapareceu vestido con roupa elegante e cunha medalla na cabeza. Os piollos son super riquiños. Teñen porque van a dejar. ¡Quieto parado! ¡Series terminan los piollos! ¡Ay, que iso! ¡Non pegaron o Marqués! ¡Marqués do Garabato! ¿Cómo? Teñen un piollo de galaxia con chardín. Macho, que teño que marchar. Estamos no medio de unha Saturday night, I feel the air is getting hot. Like me, baby, I'll make you mine. You know I'll take you to the top. I'll drive you crazy. Saturday night dancing like the way you move. Pretty baby, it's party time. And like one minute we can lose. Be my baby. Be my baby. Pretty baby. Garabanciño deu un chimpo e desapareceu cantarolando. Chimpa, chimpa, chao. Ese niño no es esto, Garabato no pisa. ¡Seguiste, candidato! Durante moitos días, unha chea de candidatos se iron a pasar por los salón do trono. Veu a Malasca malvada, ofrecendo matar pepellas envenenadas para acabar cos piollos. Veu un dragón propoñendo prenderlle nunha medrena da princesa. Tamén acudiu un novo feroz que pretendía facer voar os piollos con su sobrido feroz. E veu tamén a xente de cine que pretendía facer unha investigación sobre o caso. Mais nada se veía posible. Boas tardes, majestade. ¡Hala! Outra boca no millo. Xa che dixemos que non queríamos volver a verte. Que pase a seguinte, por favor. Non quero nunca candidato a unha majestade, non quero.
O rei rendeuse, desesperado, non sabía que facer. Nese momento, Francisca abriose a chaqueta, colleu unha franja e unha melodía maravillosa comezou a soar. Unha música irresistible para os piollos que marcharon e hipnotizaron. Colorín colorado, pero que Rapunzel te lo dice. Vencidos y derrotados sus terribles piollos, ¿marcharon? ¡No! Aunque los vientos de la vida soplen
vedes, traballaron un montón, tamén o pasamos, como pasamos aí? Pero estaban un pouco nerviosos hoxe, vale? Ainda así o fixeron, penso que de maravilla polo menos, non?